¿Cómo es que de todo que tú me le vas a dar sin exigirme ni? Señoras, señores veciños, veciñas do barco, eu teño que decir, por suposto, parece feito a propósito, non se me ocurre mellor xeito de empezar, de descomenzar a miña andaina, eu tamén hoxe, efectivamente, descomezo unha nova andaina que hoxe aquí, na comarca de Valdeorras, celebrando un día tan importante para Galicia, para a nosa cultura, para a nosa lingua, conmemorando que empezou aí o resurdimento hai tantísimo tempo, coa publicación deses cantares gallegos que supuseron é un resurdimento que deu moitos pasos para adiante, pero que ten todavía que dar moitísimos máis. E, polo tanto, eu tamén aí intentarei estar á altura desta encomenda, desta enorme riqueza que supón ter en Galicia unha lingua e unha cultura propia. Antes de nada, quixera enviar toda, creo que interpreto o sentir de todo o mundo, toda a forza posible a Domingo Villar, outro gran nome da nosa lingua, logo de ter noticia, bueno, pois do seu ingreso súbito onte no hospital, dos momentos tan difíciles que está pasando, eu creo que neste día grande das letras que tanto contribú tamén a cultivar, hai que telo os. Desde o hino ata a bandeira ou a mesma publicación de Follas Novas, a diáspora vai deixando un herdo eterno que o noso homenaxeado deste día das letras galegas amplifica coa súa poesía e o seu activismo cultural. Os seus versos, os exemplares de Vieiros, o impulso ao padroado da cultura galega en México, foron, por empregar as propias palabras do autor, de Florencio Delgado, fachiños para escorrentar as tebras nas que vivía a nosa cultura durante a posguerra. Penso que significativa é a derradeira visita que o Valdeorrés fai a Galicia no ano 1981, coincidindo coa promulgación do Estatuto de Autonomía, que consolida o galego como lingua propia do país. Sabíase ben motivada pola súa entrada, efectivamente, nesta Real Academia, que cada 17 de maio nos convoca para homenaxear as figuras da nosa particular dinastía lingüística e literaria. No discurso de ingreso no Casino do Barco, no discurso de ingreso de Florencio Delgado, o inspirado poeta e patricio insigne, como así foi definido na súa acta de ingreso, mestura o recordo da emigración co eloxio a un proceso democrático no que todas as linguas, en lugar de confrontar, converten a España nun armonioso concerto de falas irmáns. O galego nomea, o galego expresa, o galego emociona e o galego interpreta calquera realidade dende o noso prisma, sen máis valados que os da propia creatividade de cada un. Non hai razón, pois, para impoñerlle particións nin ideolóxicas nin estereotipos equivocados. Si, en cambio, que hai moitas razóns e moitos motivos para seguir impulsando con moita forza en todos os eidos. Faltan aínda as aparicións de moitas familias que se tiñen que seguir incorporando, de moitas persoas, da sociedade do exterior e, sobre todo, das mozas e mozos os que a Xunta de Galicia está dirixindo o plan de galego na mocidade. O galego xa é seu, é certo, porque é o patrimonio que os seus antecesores lles deixaron, pero tamén é certo que é necesario tamén que o sigan facendo seu para que o poidan tamén seguir legando os seus fillos e fillas. Florencio ensinounos que o idioma tamén pode ser ponte entre a nosa esencia e calquera realidade, como a de intelixencia artificial, a que tratamos de chegar co proxecto NOS, tamén a realidade da lusofonía que nos conecta, non hai que esquecelo, con 260 millóns de falantes dun xeito moi directo, no eido lingüístico, no eido cultural, no eido sentimental, e tamén ten que ser unha ponte cara a un maior coñecemento do galego en máis de 40 universidades de todo o mundo. Por tanto, na Galicia de Gurriarán, a que aludí ao comezo, cabe todo, pero é certo tamén que o seu mundo gravitou sempre sobre Valdeorras, sobre a súa terra. Creo que sea a mellor homenaxe que o poeta de Córgomo lle pudo render a súa comarca. O seu fogar é a súa fonte de inspiración e, ao mesmo tempo, impregna o todo. Impregnou a súa obra, impregnou o que lle transmitiu a súa familia, impregnou a súa vida. Este 17 de maio rendemos homenaxe a un valdeorrés comprometido coa democracia e cun país en fronteiras, que é Galicia, que vive na fala e nación cultural e, a través de todo isto, se desenvolve. E así nos temos que seguir desenvolvendo. Por tanto, se celebramos unha Galicia libre, unha Galicia orgullosa da súa cultura, da súa lingua, e unha Galicia cordial, que deixa de existir nos soños dos antepasados para ser unha realidade coa que nos comprometemos. Eu, sabendo moi ben o que digo, o primeiro. Onde hai galegos conscientes do seu,
está Galicia, dixo o propio presidente da Academia, Víctor Freixanes. Por tanto, Florencio Delgado Gurrarán foi un galego que nunca abandonou esta terra, e xa nunca máis abandonará. Habitou, me dicía ao principio, un país infindo de cultura e lingua que a nós nos corresponde impulsar, mentras este país terreal, tamén seu, lle rinde un merecido aplauso aquí, na súa terra, a que sempre levou no corazón e a que nunca lle esquecerá. Moitísimas gracias.